Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Hoxe no programa preguntámonos se o marisqueo é unha profesión con relevo. Dixemos falar con Fabio Fraga e Victoria Ubiña a Laranja. Son autor e protagonista respectivamente dun documental centrado no mundo do marisqueo. A xornalista Laura Portas achégase tamén ao programa para presentarnos a súa primeira novela, Il baile de las mareas. E ademais, no primeiro treito deste verán coñeceremos o traballo que desenvolven na Fundación Juan 23 de Pontevedra. E como sempre, moitísimos eventos. Estaremos no Albariño de Cambados, nas festas do Verán de Ribeira e tamén no Concello de Ribadumia, que xa ten acendidos os seus fornos para a festa do pan. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. Pois nada, arrancamos este verán afondando no traballo que desenvolven na Fundación Juan 23 de Pontevedra a prol da inserción laboral das persoas con discapacidade. Para iso recibimos aquí en Sanxenxo a dous dos seus membros, a José Mariño e Fátima Cajide. Que tal? Moi boas. Hola. Benvidos ao verán. Bueno, antes de nada, a min gustaríame coñecer un pouquiño pois que é a Fundación Juan 23, un pouquiño como e cando nace esta entidade. Bueno, a Fundación Xoan 23 nace no ano 2007, que se fundou, pero empezou a funcionar no ano 2008, coa finalidade de xenerar emprego no colectivo das persoas con discapacidade intelectual. Nace da man da Asociación Xoan 23, que presta un servicio xa desde o ano 1968. Xa ten unha trayectoria máis longa, non? Sí. Que a Fundación, non? Sí, moito máis longa. Naceu formada a directiva por pais e outros membros da sociedade para apoiar as persoas con discapacidade intelectual, con colexios adaptados con colexios de educación especial e tamén con talleres ocupacionais para darlle cabida a estas persoas. E a pregunta é un poquinho por que son necesarias estas entidades. Parece que a resposta é evidente, pero cales son as dificultades que se atopan as persoas con discapacidade a hora de atopar un traballo? Hombre, as dificultades son moitas porque o tecido empresarial moitas veces está enfocado na productividade, que lóxico, claro. O empresario aposta o seu capital para desarrollar proxectos de emprego e as persoas con discapacidade moitas veces, a maioría, necesitan uns apoios de axuste técnico, de axuste personal para que o traballo o podan desarrollar en condicións favorables. Quería preguntar tamén un poquinho polo perfil das persoas que forman parte, non? Ou que acuden á Fundación, un poquinho, non sei se son maioritariamente mozos e mozas, e tamén atopamos persoas pois un poquinho de mediana idade. Supoño que a maioría son rapaces que están a piques de entrar no mercado laboral. O Fátima, dime que non xa, non? Non. A ver, contanos. Non tanto, temos rapaces sí que é verdade que salen de centros onde estudan un módulo, rapaces de 20 anos, pero tamén temos a gran maioría estarán máis ou menos en torno aos 40. Sí. Temos algún que xa pasa dos 60, pero en torno aos 40 estarán a gran maioría. E a gran maioría homes. Temos poucas mulleres. Sí, eso tamén é debido ao tipo de tarefas que desarrollamos. As nosas tarefas que se desarrollan principalmente na Fundación son na sardiñería e tamén nos traballos silvícolas. Forestais. Claro. Despois tamén temos quioscos, que xa son a parte máis antigua que xenerou empleo nas persoas con discapacidade. Entón, na sardiñería e nos traballos forestais, a parte física é bastante exixente. Claro. Entonces, eso tamén condiciona un pouquiño o perfil das persoas
que tal, pero tampouco encontramos personas, nós queremos contratar a mulleres, que temos mulleres traballando, pero non é fácil encontrar persoas que queiran traballar en estos traballos. Bueno, para tanto mozos como para as persoas de 30, 40 ou incluso 50 anos que forman parte, non, desta formación que reciben na Fundación, un poquinho como é a súa introducción, como os asesorades dentro da Fundación para que poidan sair da Fundación, porque o vosso objetivo non é que queden ali, senón que atopen un traballo no mercado, non? Claro, a ver, eso forma parte do PIE, que é o Programa Integrado de Emprego. Aí o que se fai durante un ano, pois, como se chama? Selecciónanse 100 personas con todo tipo de discapacidades, con todo tipo de incapacidades, dáselle unha formación inicial para despois poder insertalo en distintas empresas coas cales nós traballamos, claro. Non? Entón, claro, son eidos distintos. E supoño que non falábamos de mozos, de xente de mediana idade, pero tamén o máis complicado supoño que será tamén cando chega aos 60 ou casi xa ao borde da xubilación, nese contexto é moi difícil, incluso non para calquera traballador ou traballadora atopar un posto de traballo, neste caso o reto aínda supoño que é maior, non? Neste caso, como traballades? Polo xeral, no PIE creo que non temos persoas de tan avanzada idade. Polo xeral soen ser máis de menor idade, vamos, o sea, máis xóvenes, non? Pero bueno, cando sea así, pois a intención sería orientalos pois como para un tema máis tipo manipulados ou tipos desta historia, algo que non necesite moita forma física e traballos que eles poidan realizar. E a partir dese momento, por exemplo, unha vez que chega o momento da xubilación, claro, o foco cambia, non? A partir de agora, pois, dese momento son os coidados, por exemplo, outras necesidades que poidan ter esas persoas. Na Fundación tamén tedes algún tipo de asistencia, digamos, ou de proxecto vinculado con esas persoas xa xubiladas? Sí, ou aí xa... sí que temos. Sí, non? Bueno, estamos en eso. A ver, na asociación sí que ten unha residencia que vai abrir agora este mes de agosto para as persoas que chegan a unha edad ou sin ser tan maiores tampouco, dadas as condicións de familiares que igual teñen dificultades para que os poidan cuidar, pois que teñan un sitio que na súa contorna, non? En onde estuveron sempre. Na Fundación nos dedicamos ao empleo, entonces sí que cando se van facendo maiores é un tema que nos preocupa, sobre todo cando chegan á edade de xubilarse. A Fundación, durante toda a súa vida laboral, tamén velamos polo seu benestar, tanto no puesto de traballo como nas necesidades que poidan ter de asuste, de apoios para outras cousas máis da vida diaria, non? Aí estamos traballando ahora con algúns proxectos, porque temos a dúas persoas que se van a xubilar. Entón, claro, lle xenera moitísima inseguridade ter que deixar a entidade na que están, na que estuveron toda a vida, e quedarse solos. Entón, aí estamos traballando para poder ter actividades en onde se sintan tamén protegidos de alguna maneira e cos apoios que necesiten e que lle podamos nos prestar. Pero non dixemos que, bueno, a Fundación Juan 23 está en Pontevedra, te salí o voso punto físico, pero é que as persoas que forman parte de Juan 23 non só son de Pontevedra, senón que son de toda a contorna, non? Sí. Entonces, un poquinho os distintos concellos cos que estades a traballar. Pois mira, temos persoas contratadas que son de Cangas, de Bueu, de Marín, de Pontevedra, de Pollo, de Sanxenxo, de Dena, de Meis, de Villalonga, de Caldas de Reis, bueno, o sea, un completísimo radio de acción en toda a nosa contorna. Claro, pues a Fundación está composta por 82 traballadores. Claro. O 90% teñen unha discapacidade principalmente intelectual. Entón, bueno, hai un número de traballadores que, claro, non só proceden de Pontevedra municipio, sino que tamén de outros concellos. E traballamos en moitos desos concellos. A nós nos gusta moito traballar nos concellos de onde proceden os nosos traballadores, porque é unha maneira de darlle visibilidade tamén a eles, que súas familias, que os seus amigos, que miren que pode traballar como calquera, dándolle os apoios necesarios e a formación que necesitan, pues poden desarrollar un traballo como calquera de nós. Bueno, se nos decía antes, Fátima, que tes en marcha ese programa integrado de emprego, supoño que moita xente pois estará un pouco perdida, non? En que consiste un programa integrado de emprego? Contanos un pouquiño que é e como é no voso caso e como o estades a desenvolver.
Pois sencillo, o que se fai é seleccionarse un número de participantes, neste caso 100, dura un ano, ten unha duración anual, entón o que se fai é darlle certa formación en función do eido no que se vaya, no que se este buscando traballo para el, non? Traballamos en ramas como jardinería, como forestal, viveiros, a maiores estamos en tema de control de accesos, de limpieza de instalacións, en carretilleros, mozos de almacén, temos varias ramas. Entón, o que se fai, seleccionas esa xente, ofréceselle unha formación, ofrécenselle cursos, como se chama, van a esas empresas, realizan unhas prácticas, despois, se hai sorte, a intención era que continúen traballando nese eido que non sei no que se forma. Falabas, por exemplo, do tema da xardinería, tamén de conservación, por exemplo, de espazos verdes ou de proxectos relacionados tamén co sector forestal. Por que é un sector, todo este mundo de xardinería, forestal, etc., por que é un sector idóneo para a inserción das persoas con discapacidade? Porque cada vez é verdad que nos núcleos instálanse máis zonas verdes, necesítase máis cuidado de zonas verdes, entonces pois necesítase persoal, e é verdade que as persoas con discapacidade, sobre todo intelectual, para realizar mantementos en xardíns son moi idóneos, son moi meticulosos, realizan un traballo a profundidade, con conciencia, e no forestal tamén, non? Pero en xardines son ramas distintas. Bueno, falando, non, unindo un poquinho con isto nesta mesma liña, tedes en marcha no Concello de Marín ese proxecto Natura 23, salió ladiño, dun espazo maravilloso como é o Lago Castiñeiras. Contádnos un poquinho que consiste este proxecto de Natura 23. Bueno, o proxecto de Natura 23 é un proxecto social e medioambiental. O que pretendemos é crear ali no lago, nas instalacións que antigamente tiña a Xunta de Galicia, que era o Centro de Recuperación de Fauna. Hai ali unha zona que teñen unha serie de edificacións nunha superficie dunha hectárea que están pegadas ali ao lago, nunha ubicación increíble. E o que estamos facendo é rehabilitando esas construcións para adaptalas a novos usos. Entón, en esa zona, o que estamos facendo é creando que xa temos un viveiro para a reproducción de plantas forestales con certificado de autóctonas de aquí de Galiza. Tamén queremos montar unha cafetería, queremos montar unha granja escola, queremos tamén organizar visitas de centros educativos, asociacións de veciños, centros da terceira idade, ao lago de Castiñeiras, que é un parque que xa vai a cumplir agora 100 anos e ten unha riqueza botánica maravillosa, é dos máis antigos de Galiza. Queremos que as persoas con discapacidade formalas a un grupo delas para que sean guías medioambientales. Pois, se vos parece, coñecemos un pouquiño máis, porque nós estivemos ali no Lago Castiñeiras en Marín, coñecendo en detalle pois todo isto que nos están contando, non? O que están a facer ali os mozos nun proxecto que lles permite, pois estar en contacto coa natureza e de paso pois aprender un oficio. A verdade é que o están facendo genial, teñen aquelo que dá gusto velo, coidadiño todo o detalle. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Nos atopamos no que eran as antigas instalacións do Centro de Recuperación de Fauna de Cotorredondo, que, ao trasladarse este equipo da Xunta para Cotobade, pois quedaron as instalacións vacías e fixemos unha colaboración coa Comunidade de Montes de San Xulián para a cesión destas instalacións por 30 anos. Presentamos o proxecto Natura 23, que é un proxecto de fomento do emprego e formación e que aparte destes dous obxectivos que son fundamentais para as persoas con discapacidade, hai un obxectivo transversal que é a educación social da ciudadanía. Estamos nun entorno moi visitado, un dos referentes do que é o turismo de montaña aquí no Morrazo, e o que queremos é que as persoas vexan que a poboación en xeral queremos que vexa que as persoas con discapacidade teñen capacidade para aportar á sociedade. A nosa formación é de xardinería e viveirismo. Aquí, nesta formación,
unha das características é que teñen un contrato de traballo de alternancia de formación en alternancia co emprego. Isto consiste en que mitade da súa xornada semanal é formación e a outra metade é tempo de traballo. Unos días estamos aquí en el Lago Castiñeiras aprendiendo un oficio de jardinería con el profe Diego y Jesús, y otros días estamos trabajando para clientes. Es una actividad muy buena. Aquí se hace trasplantar, se corta, se poda la planta, los árboles, ¿verdad? Estos que están aquí se van podando, los que están secos, se planta. Y al plantarse se lleva a los bosques cuando están grandes ya. Trasplantando árboles, podando. Y ahora estamos trasplantando un poco y antes estábamos haciendo plantación de planta. Aquí neste espacio no que estamos o que fan é a reproducción de planta forestal autóctona de carballos certificados. Recibimos as landras certificadas e fan todo o proceso. Es un trabajo un poco duro, pero se puede hacer bien, porque se siembra de pequeña, ¿verdad? Con una medida exacta del cuello del tronco para que sea una siembra excelente. É unha formación práctica, aprenden facendo. O obxectivo é alcanzar a inserción na empresa ordinaria, non quedarse a traballar aquí con nós, senón estar formados e ser uns bons operarios de xardinería preparados para traballar en calquera empresa que se dedique ao sector. A resposta é moi positiva. Este grupo empezou en xaneiro, a mediados de xaneiro aínda, levan moi pouquiño tempo, a maior parte deles non sabían nada de sardinería, co cal é aprendizaxe desde cero, e están moi ilusionados co proceso. Nos collemos esta instalación no ano 2019, inicialmente como campo de prácticas para o programa de formación dual, e estaba nun estado de abandono moi grande. Fomos recuperando pouco a pouco, implementando inversións. Xa últimamente, gracias ao apoio do Plan Social de ENCE, pois lle demos un pulo moi importante que nos vai a permitir abrir cara ao público de cara a primavera do ano que ven. Vamos a ter actividades máis centradas na parte de comercio e restauración, no? Pois aquí ao lado se ve un invernadeiro grande onde vai ser un punto de venta de planta. E despois noutra parte da instalación pois imos desenvolver o que é unha cafetería que a nos gusta chamarlle un punto de encontro, no? Para ese cambio social que pretendemos. Bueno, pues nada, ya acabamos de ver, está todo unha maravilla ali no Lago Castiñeiras neste proxecto que ten en marcha ali a Fundación Juan 23 de Pontevedra, e ademais, como xa comentábamos aí, co obxectivo da primavera, non, do ano que ven, de poñer en marcha ese viveiro, de que a xente poida ir ata ali, e tamén esa cafetería punto de encontro que tamén tedes intención de que estea preparada para a primavera do ano que ven, non? Sí, habría que diferenciar entre viveiro e garden. O viveiro só temos en marcha, xa levamos 3 anos reproducindo árbores, e o garden é o que queremos abrir o próximo mes. Ese invernadoiro maravilloso con tantas plantiñas que teñan ali perfectamente coidadas e todo, non? Pois eso queremos abrilo po ano que ven, xunto coa Granxa Escola e xunto con unha cafetería. Aí crear un espacio de educación ambiental liderado sempre por persoas con discapacidade intelectual. Queremos darlle un espacio maravilloso para darlle visibilidade ás persoas con discapacidade, e que a xente que nos visite ali, pois que estén sempre atendidas por unha persoa con discapacidade. Eso vai a favorecer moito o coñecemento deste colectivo,
a súa inserción logo para poder traballar en outras entidades ou en outras empresas que non só sea o que é a Fundación, que é a nosa intención, que cada vez se vayan integrando máis na sociedade, tanto a nivel laboral como a nivel ocio, que é importantísimo, é unha das grandes dificultades que teñen, que é a de poder ter os seus amigos, poder salir, poder disfrutar, sin que sea solo coa xente coa que se traballa, coa que están traballando. Bueno, ademais comentábamos antes, non, esa idea de abrir ese espazo para que calquera persoa a título individual poida chegarse, pero tamén queredes organizar excursións, de feito xa tivechedes algunha por ali, con coles, non, por exemplo, con grupos de nenos e de nenas. Contades un poquinho, pois como está sendo a resposta a esta actividade e un poquinho cal é o obxectivo que buscades, pois abrindo a excursións tamén este proxecto do Lago Castiñeiras. Hombre, os nenos de hoxe son pois os responsables do futuro a nivel político, van a ter empresas, van a ser ciudadanos, como xa son, non? Pero van a ter as súas responsabilidades. Que conozcan as persoas con discapacidade ahora de pequenos, eso vai a darlles unha visión de que son persoas totalmente capaces de poder desarrollar diferentes actividades. Entonces, esa visión xa desde pequenos é interesantísima, por eso nos interesa tanto o tema dos colexios, porque é a mellor maneira de que miren con total normalidade a calquer persona con discapacidade. Todos temos algunha discapacidade, todos necesitamos apoios para algo. Entonces, bueno, pois son persoas totalmente capaces, o que hai é que darlle os apoios que necesitan. Detrás deste proxecto máis alá, non, da inserción laboral, de concienciar as futuras xeracións, non, que estaba agora comentando, tamén está algo que é fundamental para a Fundación, como é a visibilidade, non, a mosarlle ao mundo unha realidade, que é unha realidade que temos aí, que existe, e tamén a realidade dos proxectos nos que está desembarcados, non? De decir, estamos a facer todo isto para estas persoas con estes obxectivos, non? Claro, por eso buscamos sempre traballar en espacios públicos, e traballar nos concellos moitas veces de onde eles proceden, facer tarefas adaptadas ás súas capacidades. A parte da sardiñería, a parte dos traballos forestais, tamén facemos mantemento pois de mobiliario urbano. Son traballos que a unha persona que físicamente pois igual lle está máis ten máis dificultades para traballar nos sardíns ou no monte, pero sí que para poder estar barnizando pois uns bancos ou outro tipo de mobiliario, pois non ten problema. E tamén buscamos a outra actividade que é pensando na súa etapa final de vida laboral, cando xa pois o corpo igual están máis condicionados para poder traballar pois igual con algún tipo de máquinas que pesan o que. Entonces buscamos tamén traballos de manipulados, que chamamos, que aproveitando ese contacto que teñen as técnicas de emprego do programa integrado, do PIE, que traballan con todo o tecido empresarial de toda a comarca, pois buscamos que esas tarefas que nas empresas a veces non lles compensa facer, porque son pequenos traballos igual moi repetitivos e que poden facelo, poden externalizar ese servicio, non nos interesa moito, porque son traballos que están sentados, poden estar falando, poden estar ao abrigo, poden estar ali facendo unha tarefa que tamén nos dá un rendimiento económico e nos permite poder mantelos traballando hasta que chegue a súa xubilación. Bueno, en España temos avanzado, non, en moitísimos aspectos nesta cuestión tamén, pero non sei se quizáis nisto da visibilidade ou da inserción, xa non só laboral, sino social tamén, se ainda queda moito por facer, ou polo menos estamos indo no bo camiño, para ser un poquinho positivos tamén. Bueno, o camiño vaise, pero queda moito por facer, non? Sí, queda moita educación social, queda moito por percorrer. Tamén hai que mirar que o avance foi enorme. Foi enorme. Estes últimos anos, os últimos 20 anos, 30 anos, o cambio social foi moi grande a todos os niveles. A todos os niveles. Entonces, tanto político, ora os concellos pois sacan unha reserva cando sacan algún concurso para algún servicio, sea sardíns ou outro tipo de tarefas, hai unha reserva para persoas con discapacidade. Iso é importantísimo, eso antes non existía. Un exemplo do que... Sí, perdón. As persoas, cando estamos traballando, nos miran con total normalidade. Claro. Fallanos éramos un pouco a sorpresa, non? E estos aquí?
farano ben, nos irán a mancar aquí andando con unha desbrozadora ou falanlle daño a alguén porque non. Eso ahora xa non pasa. E máis, moitas veces os concellos lles piden que vayamos nós a traballar, porque a verdade é que, bueno, traballan ben, son moi cuidadosos. Dice un exemplo, non, de que, bueno, que imos avanzando, de que a sociedade vai avanzando, pero quizáis un pouquiño máis lento do que sería o idóneo. Nada, cuestión de hai uns meses cando houve esa reforma da Constitución para quitar esa palabra de disminuído e sustituíla por esa de persoa con discapacidade, non? Aquí un exemplo, non, de que se vai avanzando, pero quizáis isto xa teria que ter sido fai alo menos hai 20 anos, non? Ou xa non ter aparecido na Constitución cando se fixo, non? Sí, pero máis vale tarde que nunca, dicen. Sí, son persoas, son traballadores, son como nós, como calquera de nós. É que os que estamos no día a día, pois non vemos esa... Claro, traía este exemplo, non? Este exemplo dunha palabra, non? Porque era unha palabra, pero realmente as palabras son moi importantes, non? E cando fixemos esta report que acabamos de ver aí no Lago Castiñeiras, outro exemplo, non? Da importancia de empregar ben os termos, pois, por exemplo, no caso da Constitución, con esa palabra de disminuído, cando falábamos, pois, cos mozos que saían aí na reportaxe, pois, referíamonos a eles como usuarios. E ali, moi sabiamente, nos, dende a Fundación, nos correxíchedes e nos xeches, non son usuarios. Son persoas traballadoras, non? Sí, claro. É dicir, a importancia, non, tamén dese cambio, non, na mentalidade e tamén en que todas as persoas, non só a tipo en colectivo, sino de forma individual, tomemos consciente tamén destes pequenos detalles, non? Sí, bueno, no noso caso máis, porque no noso caso é unha entidade que a súa finalidade é o traballo. Entonces, pues, claro, son traballadores, non son usuarios, son traballadores que veñen, traballan, teñen a súa nómina como calquer traballador, e cumplen os seus compromisos que teñen con ese contrato. Entonces, sin máis, o sea, con total normalidade. O que se busca sempre normalizar as situacións, o sea, que non sean nin especiales, nin discapacitados somos todos. Entonces, pois, cada un ten as súas dificultades, cos apoios que todos podemos facer un montón de cousas máis, todos necesitamos algún tipo de apoio. Pois, os parece, pois quedamos con esta última reflexión, que mellor maneira de rematar esta entrevista na que quixemos aquí dende o Verán, pois tamén coñecer un pouquiño, non, o traballo que se fai dende un colectivo como é Juan 23 de Pontevedra. Se os parece, pois, como digo, deixámolo aquí, non sen antes, pois, facer un brindes, pois, por todo o traballo que facedes na Fundación Juan 23, que mellor que con Martín Codas. Pásalle por aí, por favor, a copa a Fátima, outra tamén para ti. Grazas. E, pois, iso, brindamos por todo o vosso traballo. Moitísimas grazas por vir ao programa. Veña. Grazas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán. Marchamos de contado ata o Concello de Cambados, que gozou o grande da súa festa do Albariño. Neste 2024 celebraron a 72ª edición desta festa, que é toda unha referencia no calendario de eventos de Galicia. A cita volveu marcar uns altísimos rexistros de participación, con milleiros e milleiros de persoas gozando. Foron moitos os que se achegaron ata as 42 casetas instaladas no Paseo da Calzada. Tamén moitísimo ambiente no Túnel do Viño, no Salón Peña, e, como non, na programación lúdica e musical que organizaron dende o Concello. A festa rematou, como é habitual, co acto do capítulo Serenísimo. Ali, entre os distinguidos este ano, Canal Rías Baixas. Esta casa foi recoñecida como albariñense de honra pola súa longa traxectoria a prol da divulgación dos contidos relacionados co sector do viño. Logo deste acto tivo lugar o tradicional xantar do Albariño nos xardíns de Pazo Torrado, onde se entregaron os premios da 36ª edición da cata concurso dos albariños de Rías Baixas. Meaño arrasou na edición deste ano. Para esta localidade marchan o primeiro e o terceiro premio. O ouro foi para Adega
Avionta e o bronce para Xión de Adega Atis. O segundo premio, entre tanto, marchou para Soutomaior, para Noelia Bebelia. E de Cambados poñemos rumbo ata Ribeira, a localidade gozou das súas festas do verán con multitude de propostas, verbenas, a procesión do Carme ou o combate naval. Tamén, por suposto, moitas actividades para a rapazada. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos nas festas do verán de Ribeira. Quero vos decir, mercadillo, festa da espuma, o sea, concertos, aquí hai verbena, aquí hai de todo menos tempo para aburrirse. Espero que vos guste o que vos estamos a amosar e que disfrutedes tanto ou máis que a nós do que estamos vivindo hoxe aquí nas festas do verán de Ribeira. Disfrutando, sí, moito. Que sodes, de aquí da zona? Bueno, eu son de Ribeira, pero vivimos en Ferrol. Entonces, sodes asiduos aquí á festa? Home, sí, desde sempre. Eu bastante, desde que empecé a ser a súa amiga, veño casi todos os anos. Ah, non sodes irmáns? No. Pois parecedesvos un montón, sempre un montón. Sí, nos siento varios. Recomendádeme algo para ver. Hoxe. A orquesta, aparte hai o Urban Fest, as atraccións, sin duda. Ribeira, comparado con outras festas así da comarca e todo, suele ter atraccións máis grandes para os adultos e así. Sí, mañana se sale bien, que es el de los DJs. De momento relajado. ¿Qué sos, desde aquí de la zona? No, vengo de Tenerife. ¿De Tenerife? Sí, señor. Madre mía, ¿pero conocías la fiesta de Ribeira? No. ¿La primera vez? La fiesta sí. ¿Y qué tal? Muy bien, por ahora bien. Contento. A ver cómo termina. Hola, ¿qué tal? ¿Estás esperando xa para o concierto de Efecto Mariposa? Efectivamente. Son moitos anos 2000, gústame as máis famosas, sí. Yo soy súper fan, sí. Entonces ya tienes que estar nerviosísima. Sí. ¿Cuál es la canción favorita? A ver, El mundo me gusta, La de qué más da, Proezas. We can be free. Let's get wild. We can do anything. Whether it's well, you know. Pois a verdade é que estamos vivindo unhas festas completamente ateigadas de xente. Estes últimos días en Ribeira era un fervedoiro de persoas que chegaban para pasalo ben, para disfrutar dos concertos e de todas as actividades lúdicas e deportivas que estivemos organizando ao longo destes 5 días de festas do verán. Aquí con Juan Cofrade, de aquí da Virxen do Carme, verdad? Sí, Cofrade, sí, desde hai xa tempo. Cantos anos levamos? Pois eu creo que levando a Virgen uns 18 anos. 18 anos levando a Virgen? Sí, sí. Pero que, mariñeiro tamén? No, eu fui os mariñeiros, hubo un ano que deixaron de levar a Virgen e tivemos a levar xente de terra. Anda. E a partir de aí foi cando empezamos a coller xente de barcos e aí estamos, hasta agora. E tomen agora nota desta cita porque Ribadumia celebra este sábado a súa Festa do Pan. A cita vai ter lugar na Carballeira da localidade este ano coa mente posta en conseguir pro vindeiro ano a consideración de interese turístico de Galicia. A tarde comezará ás 5 coa recollida das receitas que participarán no concurso de sobremesas e empanadas de millo. Haberá actividades e espectáculos para a cativada ata as 8:30 da tarde, cando está prevista a saída cara aos muiños do Batán. Aquí, como cada ano, realizarase unha recreación da moenda do millo para poñer en valor esta tradición. Xa de volta na Carballeira, ás 10 da noite, está prevista a entrega de premios ás receitas gañadoras do concurso. Ademais, comezará a degustación e a cea de confraternidade cun menú a prezos populares. Un menú que inclúe tamén pratos de toda a vida como as papas ou as bolas. Así nos lo contan as cociñeiras que se van a encargar de facelas este sábado. Eu fago as papas porque cando era pequeniña cominas moitísimo, porque había moita fame
E cando íbamos a casa de miña abuela, eu era pequeniña, pero sabía como os facía. Despois xa facía a pobre de miña nai, e agora sigo os facendo eu, porque na miña casa tamén nos gustan a todos. E xa que me falaron aquí de que se viña a fazer as papas, sin problema ningún. Ese tamén é un pouco como día a nosa compañera Lola, e antiguamente o que se comía así de postre familiarmente, que non había outra cousa, e cando había fame é cando nos daban os nosos abuelos para merendar ou para cenar. Que leva ovos, leite, azúcar, limón, un pouquiño de anís, é normal como sempre, o de sempre, é fariña, principal. Bueno, pois Omar vai estar moi presente hoxe aquí neste Verán Verán, comezando pola novela da nosa seguinte convidada, a xornalista cambadesa Laura Portas. Que tal? Moi boas. Que tal? Buenas. Benvida ao Verán Verán. Bueno, témola aquí, El baile de las mareas é o nome da túa primeira novela. Contanos un pouquiño antes de nada, que nos imos a topar nesta primeira publicación túa? Pues un libro con mucha esencia gallega. El mar gira alrededor de toda la novela, yo diría que es un protagonista más, y Galicia también es otro protagonista muy importante de la novela. Se llama El baile de las mareas porque es a raíz de un naufragio que a la protagonista le cambia la vida. Entonces me parecía como un nombre muy bonito, ¿no? para referirme a él. En la portada se ve pues el puente, que el puente es de Cambados, sí, sí. Todo el mundo lo va a reconocer perfectamente, non? Hai camiño da Torre de San Sadurniño, non? Sí. Precisamente te ia preguntar, non? Despois seguimos falando un poquinho do que hai no seu interior, pero claro, Cambados está moi presente aquí nesta novela. Por que quixeches ambientala na túa propia vila? Bueno, porque cuando me surge la oportunidad de escribir yo tenía claro que tenía que ser algo que me representara. ¿Y qué te va a representar más que escribir sobre tus propias raíces? Y Cambados yo creo que tiene una historia tan rica y a veces tan desconocida, sí, que quería hacer un homenaje pues al pueblo, a la gente, a toda la historia, ¿no? que lo envuelve. E iso tamén de estar fora durante un tempo, non? Como foi no teu Sí. caso, tamén supoño que foi determinante, non? Para apostar por esta ambientación desta novela que no libro non se chama Cambados, non? Claro, yo no le quería llamar Cambados no por nada, sino para que la gente que no conociese Cambados se pudiese guiar un poco por esa imaginación, ¿no? A medida que vaya leyendo. La gente de Cambados que lo leyó se ubicó muy bien y me decía muchas veces, oye, me sentía como caminando por las calles, lo describías tal cual. Y sin embargo, pues eso, la gente que no lo conoce no tiene ya una idea establecida, claro, sino que se va guiando un pouco por la imaginación. Claro, e te preguntarnos se paseamos polo interior da novela con que sitios de Cambados, os que coñecemos Cambados, nos imos a topar, así dos máis recoñecibles. Pues a parte da portada, non? E o pazo aí ao fondo, con que máis? Pues con todos. Tal y como estaba dividido Cambados antes, que eran tres, Cambados, Fefiñanes, sí, Santo Tomé, la novela también hace un poco esa división. Tenemos el pueblo central, que es Vila de Pazos, pero luego también tenemos Vila do Mar, que es referido a Santo Tomé, la plaza de Fefiñanes, que es la gran plaza del Palacio del Pazo de Albor, y luego ya Vila de Pazos pues habla más de esa zona comercial, administrativa, un pouco, bueno, pues como era la historia real. O centro de Cambados, claro. Sí. Bueno, dicía o comezo do programa que o mar ia estar moi presente tamén partindo desta novela, porque é o que dicías ao comezo, non? É o marco no que se desenvolve todo o que acontece dentro do libro. Neste caso, estamos a falar dunha historia ambientada a comezos do século XX, non? Empieza, eso es, a principios del siglo XX y, bueno, luego da un salto en el tiempo, 1928 y 1932. El porqué de esas fechas yo creo que se refleja muy bien en esta mesa. 1928, la primera etiqueta comercializada de albariño. Ajá, y 1932, un albariño de Cambados se utilizó en la inauguración del Gran Hotel Compostela, que fue el primer hotel de lujo de Galicia. Entonces, bueno, mira, está aquí presentado perfectamente representado sí, en este bodegón con el baile de las mareas, sí, aí no seu centro. Bueno, a protagonista principal da novela é Aurora, é unha mariscadora, como non, en Vila de Pazos ou en Cambados, como non, unha mariscadora, tiña que ser protagonista. Contanos un pouquiño, ou descríbenos un pouquiño esta personaxe. Bueno, pues Aurora yo creo que refleja muy bien el carácter de la gente que trabaja en el mar. Y me apetecía también reivindicar mucho el trabajo que hace toda esta gente y que hizo
que yo creo que se desconoce y se refleja muy bien en el carácter que ella tiene, en cómo se relaciona con los demás y cómo es su mundo, porque todo su mundo gira alrededor del mar. Y bueno, pues las historias que vive ella en la novela, yo creo que también lo enriquece mucho, son historias reales de mariscadoras de Cambados, de tercera, cuarta generación, que gracias a ellas, bueno, a ella sobre todo, a Victoria, que luego vais a hablar con ella. Precisamente unha mariscadora emblemática de Cambados, como é o caso de Victoria Laranja, que podría ser tamén perfectamente unha muller na que inspirarse, non? No, es que yo me inspiré en ella porque yo me documenté con ella, que además me hace mucha ilusión verla por aquí hoy. Me documenté con ella y a raíz de hablar con ella, que ella me contaba las historias que ella vivía, su familia, su madre, su abuela, el personaje cobró fuerza gracias a esas historias, que son historias reales. Y a mí me llamó mucho la atención porque digo, siendo de Cambados o siendo gallega muchas veces desconocemos, ¿no? Todo lo que hay detrás y me parecía muy interesante reivindicar su trabajo, porque gente que no es de Galicia y ahora se está leyendo el libro, le está sorprendiendo. Yo digo, pues me alegro que esto haya servido también para que valoren más todo lo que hay detrás. Mira, buscando información, que decías, ¿no? de Victoria, falando con outras mariscadoras, unha pincelada de aquí, outra de acolá, como foi logo para darlle forma a todo iso e que de todo iso, de toda esa información que fuches colleitando, non? A través de distintas voces, de distinta documentación, construir esa personaxe de Aurora, non? Darlle forma a Aurora. Sí, bueno, fue muy fácil porque me salió un poco solo. La escritura al final iba muy motivada por las emociones y por los sentimientos que yo tenía en ese momento. Es verdad que, como tú bien decías, cuando te vas fuera es cuando valoras más lo que tienes, de dónde tú eres, lo que tienes cerca. Y pensando un poco eso, yo tenía un poco la historia en la cabeza, pero luego es verdad que te van viniendo pues ese baile, ¿no? También de impulsos, de ahora lo tiro por aquí, lo tiro por allá. Fue un resultado de hablar con mucha gente de Cambados, con gente muy mayor, gente pues que vivía cerca del Palacio Fefiñanes. Claro, ellos me contaban cómo era el mercado, no hace tanto tiempo, 100 años atrás, 120 años. Entonces tú empiezas a pasear por tu pueblo como un desconocido, empiezas a verlo ya de otra manera. Y todo, bueno, y con el poder que tiene la imaginación, ¿no? Que tú te vas recreando un poco en esos escenarios, al final pues lo que salió fue el personaje de Aurora. Y yo creo que es un personaje que refleja muy bien el carácter de esas mujeres. Es luchadora, es brava, pero luego también tiene un corazón enorme y lidia muy bien con sus sentimientos y con sus emociones. Se transforma mucho desde que empieza la novela hasta que acaba, porque ella también conoce dos mundos diferentes. Claro, toda su vida gira en torno al mar, pero no sabe que no conoce ese mundo, ¿no? De Pazos, de mundo hidalgo y señorial. Entonces también es un contraste muy curioso. Pero unha propia realidade, non só de Cambados, sí, de tantísimas vilas, por exemplo, aquí en Galicia, sí, non? A realidade da xente traballadora, labregos, mariñeiros, mariscadoras, sí, e que descoñecían totalmente o que pasaba dentro deses muros, non? Como tamén este caso. Claro, llama la atención que, por ejemplo, Cambados es un pueblo tan pequeñito, ¿no? Que haya ese contraste tan grande. Por eso yo diferenciaba muy bien esos dos escenarios diferentes donde se ambienta la novela. Ella, por ejemplo, tiene una frase que a mí me dice mucho, decía, la vida es más sencilla alejada del mar, porque ella se da cuenta, pues todas las penurias que ella sufre. Claro, cuando llega a ese mundo noble hidalgo, a ella le parecía algo inalcanzable. Entonces me parecía muy interesante también ese contraste entre esos dos mundos, que era una realidad. Mira, ata onde eu teño entendido, unha parte tamén de Aurora é túa, non? Hai algo de Laura, sí, dentro desta personaxe, non? Sí, yo creo que, bueno, utilizamos un poco la escritura para contar cosas que igual de otra manera no te atreves a decir. Tú cuando escribes estás como en soledad, entre cuatro paredes, y te sientes igual con más capacidad o con más libertad, ¿no? Para expresar tus pensamientos y tus sentimientos. Entonces yo también me siento muy identificada, porque reflexiones que tiene ella pues son reflexiones que también tengo yo en mi día a día. Entonces, bueno, yo creo que va cobrando fuerza también con esos
esos pensamientos. Estamos a falar dunha novela histórica, xa nos comentabas antes, non, esa recompilación, non, a través de conversas con mariscadoras, etc. Pero claro, darlle forma a todo iso, intentar ser fiel á realidade, é un proceso moi complicado, porque primeiro é unha cousa o que che contan, que logo tamén hai que contrastar con máis documentación, é un traballo complicado para despois conseguir darlle forma e coherencia a todo, non? Es un rompecabezas enorme, y a mí lo que, por ejemplo, me pasaba que siendo periodista, aunque es un libro de no ficción, yo me sentía como que no estaba preparada del todo, que me faltaba más documentación, que me faltaban como más datos, y por ejemplo, una cosa que a mí me llamó mucho la atención es en el tema del vino. Nosotros, pues hoy en día, pues mira, aquí lo tenemos, nos tomamos un albariño y no te paras a pensar tal vez en toda la historia que tiene detrás. Claro. Y a mí, dar con toda esa información que me hacía falta para poder escribir también con precisión y con más realidad, me costó mucho trabajo. Yo decía, ¿cómo siendo de Cambados puede ser que me cueste tanto, ¿no?, llegar a esta información? Sí que es verdad que como que mides mucho, porque claro, encima siendo de Cambados dices, la gente que se lo lea no puedo patinar por ningún lado. No te puedes equivocar en ningún dato, claro, ni data, ¿no? Entonces sí que es verdad que bueno, como todo muy minucioso, la documentación fueron más de 6 meses. Ni más ni menos, ¿no? En total fue casi un año y un par de meses más, porque la edición también fueron 4 meses más, pero la documentación me llevó mucho trabajo. No había libros, entonces eran pues voces y contrastando mucho. Bueno, falando do mar, dunha historia do mar, moitas veces o mar que tantas cousas boas nos dá, leva tamén unida esa parte triste, non? Esas traxedias que tan acostumados estamos aquí en toda Galicia e nas Rías Baixas, non? E neste caso, pois tamén hai unha parte tráxica dentro da novela, non? Sí, bueno, es la historia de Galicia y desgraciadamente no hay que retroceder muchos años para recordar un naufragio. Yo recuerdo, Vila de Pitanxo se me viene ahora al más reciente, en Cambados a las puertas de las Navidades, en el 19, si no me equivoco, también hubo uno muy impactante, eso es. Y el naufragio que relato la novela fue un naufragio real en Cambados. A mí, pues estos días que estoy más por allí, venía gente y me decía, recuerdo perfectamente ese día, yo iba por la playa. Es un naufragio real. Es un naufragio real, que precisamente una persona se salvó porque no sabía nadar, se agarró una tabla, pero es un naufragio real que se recuerda en Cambados, y desgraciadamente la historia de Galicia está muy ligada a... Sí, veámoslo estes últimos días, non, con ese naufraxio, non, onde pois xente, non, da nosa contorna pois tamén perdía a vida nese naufraxio de Ribeira, de Noia, etc. Pois é unha cousa, non, que sigue pois na nosa realidade, non? Estamos lo vendo estes mesmos días, e tamén pois neste caso pois tamén que sirva tamén de homenaxe, non, esa historia real que se recolle tamén aquí dentro desta publicación, non? Sobre todo la angustia con la que vivían las mujeres, ¿no? De decir, me despido de mi marido, yo no sé si lo voy a volver a ver. Entonces, con todas esas voces que me contaban esas historias, yo también quise plasmar esa angustia en los pensamientos que tenía Aurora cuando despedía a su recién marido para ir al mar. Mira, esta novela tamén nos deixa outras reflexións, por exemplo, esa loita de clases, o decíamos antes, non? Labregos e mariñeiros e mariscadoras para fora dos muros, e unha realidade completamente diferente dentro dos Pazos, e claro, Vila de Pazos pois non podía ser unha excepción, e tamén se pode ler, non, nesta novela esas distintas clases sociais que convivían nun mesmo lugar físico, pero en realidades completamente diferentes. Sí, bueno, a ver, en el libro hay 2 pazos diferentes. Yo también quería hacer, bueno, siempre se necesita un personaje antagónico, un malo malísimo para construir una buena historia. Eso es. Entonces, bueno, también me parecía interesante, vale, la lucha de clases y todo eso, los 2 mundos diferentes, pero oye, no todos son malos. Entonces, hay 2 pazos que son totalmente distintos el uno con el otro. Y ella también, pues, utiliza esas vivencias que tienen los 2 pazos para construir una historia y una reflexión real, ¿no?, de lo que es ahí. Ella reflexiona mucho sobre todo lo que le pasa y lo vive muy intensamente. Yo creo que eso también se refleja muy bien
en la novela. Bueno, decíamos antes, non, que estamos falando dunha novela que realmente está ambientada en Cambados, aínda que non leve este nome. Supoño que para unha cambadesa, claro, é como unha especie de homenaxe, non, ás túas orixes, ao lugar onde naciches, onde medraches, e tamén a túa propia homenaxe ao propio lugar no que naciches, non? Sí, bueno, yo por ejemplo para ir al instituto pasaba todos los días por el Palacio de Fefiñanes. Bueno, yo, claro, toda mi vida fue alrededor de Cambados, y cuando me fui fuera a estudiar, cada vez que venías como que sientes esa emoción todavía mayor, ¿no? Esas raíces que te dominan y las sientes ahí muy dentro. Entonces, claro, para mí escribir este libro también fue un regalo, porque lo escribí estando fuera unos meses, entonces es como que era mi terapia, era el sentir que estaba en casa a través de las palabras, y fue muy bonito, yo lo disfruté mucho, la verdad. Por certo, tiveches ocasión xa de presentarlo en Cambados, contame un poquinho pois como foi a resposta da xente, dos teus veciños, das túas veciñas, nesa presentación. Fue muy buena, la novela se publicó el 23 de mayo y el 23 de mayo mismo estábamos en el Pazo de Torrado, en Cambados. Yo decía, a ver si viene gente, a ver qué tal la respuesta. Vinieron más de 70 personas, fue una sorpresa muy grande. Y la verdad es que me está dando muchas alegrías el libro. Yo no tenía así ningún tipo de expectativa, porque claro, yo ya no soy objetiva, yo me lo leí tantas veces para corregirlo, para editarlo, tenía tantas dudas a veces sobre si tirar hacia un lado o hacia el otro. Entonces, claro, empezar a recibir esos feedbacks de la gente que es del pueblo y que dice me encantó, me siento representada, mientras me lo leía sentía que estaba mi abuela escuchando esas historias. Fue muy bonito, la verdad. Bueno, ese apoio do público de Cambados, e claro, máis aínda logo do que vivimos outro día, onde fuche recoñecida coa folla de prata. Hai que dicir tamén, perdoa Laura, que tamén Canal Rías Baixas foi recoñecido aí como albariñense de honra pola nosa, bueno, trayectoria e o noso labor de divulgación tamén do sector vitivinícola, de todas as adegas da nosa contorna, albariñenses de honra Canal Rías Baixas, pero tamén aí no capítulo serenísimo a nosa convidada foi tamén recoñecida coa folla de prata, unha folla de prata que tamén parte moito desta novela, a túa trayectoria, pero tamén desta novela, por suposto. Pois contame un poquinho como viches todo iso. Bueno, está claro que fue por la novela. Para mí fue muy emocionante porque es como el sentir que la gente se está viendo reflejada con la historia, que le emociona, que le llega, y como también hace un homenaje al vino albariño, yo decía, claro, este homenaje encima siendo cambadesa y en la fiesta grande de Cambados, ni más ni menos, claro. Esto es una emoción y una alegría muy grande, es lo máximo a lo que puedes aspirar siendo... Y encima que sea con esta novela, esta primera historia, es, vamos, un regalo enorme, la verdad es que sí. Decías que a folla de prata ven por esta novela, pero bueno, creo pensar tamén que tamén por todo o teu traballo, porque Laura é xornalista, e eu queria te preguntar, pois precisamente, non, cando se produce ese cambio que é moi habitual nos xornalistas de pasar de facer noticias, de facer crónicas a facer unha novela, como é esa transición? Porque claro, cambia moito, temos que cambiar moito o chip, non? Cambia mucho, e a mí te diría, vamos, afirmándolo, que lo que más me costó fue empezar, porque, bueno, claro, los periodistas estamos acostumbrados a tener un tiempo muy marcado, unos plazos muy determinados, y de repente tú te ves con total libertad para escribir lo que tú quieras, con el tiempo más o menos que tú consideres. Y precisamente tener tanta libertad es como que te cuesta más, porque no lo tienes todo tan marcado. Eso fue, lo que más me costó fue empezar. Es verdad que luego ya una vez que empiezas, pues te vas liberando, te influye mucho el estado de ánimo que tengas cada día, el entorno... Es totalmente distinto, pero se sufre también, porque claro, no necesitas tener esa inspiración. A veces tú te pones a escribir un poco ya como rutina, pero dices, mira, que es que hoy no estoy inspirada. Pero claro, igual llega el día siguiente y tampoco estás inspirada. Entonces, bueno, te tiene que pillar esto, aunque te vayas por ahí a hacer vida social o lo que sea, con una libretita, que tú te puedas ir apuntando cosas, porque cuando menos te lo esperes, yo no desconectaba. Claro, yo había momentos que tenía 20 personalidades distintas en mi cabeza, porque un personaje, el otro, hacer diálogos entre ellos. Entonces, pues yo igual estaba tomando algo por ahí y me decía, ¿me está escuchando? Yo no. Yo tengo ahora mismo a Aurora en la cabeza,
Sí, es diferente, pero bueno, se disfruta mucho tamén. Mira, sendo a túa primeira novela, hai moitísima xente, non, que lle gustaría escribir, pero claro, non se atreve precisamente por iso, por dar ese salto, non, dar ese paso, porque non saben un poquinho como comezar ou que facer, non, para arrancarse a escribir, e o típico, non, que te posa a redactar aí nunha libreta ou nun documento de Word, un par de frases, dir, isto non é o meu. Ti a eses, sobre todo mozos e mozas que teñen esa inquedanza por escribir, que consello lles darías para que non borren esas dúas liñas do documento e que sigan para adiante? Pues mira, yo les diría que el mayor obstáculo que se van a encontrar son ellos mismos, porque claro, yo borré y retrocedí 50.000 veces y claro, yo cuando igual empezaba un capítulo digo, ¿en qué momento lo empiezo? ¿O qué está haciendo ahora? Es un poco con esos impulsos y al final los impulsos que a ti te vienen son buenos porque son los que tú sientes, ¿no? Y al final escribir es eso, es guiarte por esas emociones. Que no se dejen vencer por... Esto no hay yo creo que no hay un guión, no hay una forma de hacerlo. Yo tampoco sé si la forma en la que yo lo hice es la correcta. Seguindo un método, ¿no? No, claro, yo no seguí ningún claro, método. sí. Yo me organizaba un poco, es verdad que desde la editorial me iban guiando un poco, pero no me decían, este mes haz esto, No, todo lo contrario. Tú te vas desarrollando un poco la historia y bueno, luego ellos son un apoyo muy grande, claro, y te corrigen, te aconsejan, pero yo creo que no hay un manual escrito sobre cómo hacerlo. Mira, no teu caso, para votarte a inscribir, non sei, tiveches algún autor ou autora que fose como referencia a hora de escribir ti ou que marcase, por exemplo, o teu estilo? Yo creo que el estilo lo empiezas a descubrir cuando realmente estás escribiendo. Tú vas leyendo mucho a lo largo de tu vida, por ejemplo, a mí en la carrera me mandaban leer un montón de grandes clásicos que yo decía, este libro se me está haciendo eterno, pero luego cuando tú te pones a escribir te va saliendo un poco. A veces me preguntan, ¿quién es tu referente? ¿O en quién te... Es que yo creo que eso es un error, porque sientes como que igual estás copiando. Yo creo que cada uno tiene un estilo propio y que lo vas descubriendo a medida que vas leyendo primero y que vas escribiendo. Sí, ¿no? A mí pues en la carrera me mandaban leer mucho, pues eso, grandes clásicos. A mí me gustaba mucho Gabriel García Márquez, luego tenemos todo el de Truman Capote, A Sangre Fría, sí, que claro, eso es una crónica brutal. Y luego a mí me gustan mucho los libros ambientados en Galicia. Hace poco descubrí una autora que ahora es compañera también, Ángela Avanzas, escribe muchísimo sobre Galicia y te da también como para imaginarte historias. Es muy chulo. Bueno, esta novela que acaba de ver a luz, aí cuestión de nada, está funcionando moi ben, moi boa acollida por parte do público, pero a pregunta obrigada, xa tes algo en mente, unha nova publicación en mente, sí, non? Sí, ya hay segunda publicación, la estoy empezando este mes, aprovechando que también estoy aquí en Galicia de vacaciones, y se va a publicar en el primer semestre del 2026, así que tengo un añito para traballar e desenvolver todo o que queres contar aí dentro. Non sei se nos podes avanzar algo, se quizás sea unha segunda parte ou vai por outro lado o tema. Pues mira, segunda parte del Baile de las Mareas ya no hay, porque yo creo que Aurora aquí se queda, yo creo que su historia ya está contada, claro. Ya está contada, es mejor que se quede aquí, pero va a seguir, bueno, la segunda historia va a estar ambientada en Galicia también, en la provincia de Pontevedra, y yo creo que también va a enganchar. Decíamos que Aurora queda aquí, non sei se Vila de Pazos queda aquí, polo menos de momento, ou se en algún momento podemos ir de novo dar unha volta por Vila de Pazos. Yo creo que de momento Vila de Pazos se queda aquí, porque creo que ya está todo como... Creo que volver a Vila de Pazos sería quemar un poco esta historia. Yo creo que es bonita que se quede así. Galicia y sobre todo también la provincia de Pontevedra tiene un montón de escenarios que te dan pie a ambientarte y a recrearte en historias muy sorprendentes, y voy a intentar ir a por ello en otra. Bueno, pues estaremos pendentes ao ano 2026, momento no que Laura Portas presentará e lanzará a súa segunda novela. Deixámolo aquí porque xa temos por aí a Victoria Ubiña Laranje, tamén a Fabio Fraga, que de contado van a estar aquí connosco, pois para seguir falando de marisqueo, do mar, de Cambados e de outras moitas cousas. Pero antes, Laura, se che parece, pois brindamos, ademais, con viño da túa terra, do Concello de Cambados, come Martín Kodax, aí co Baile das Mareas en primeiro plano. Moitísimas gracias. Gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax,
Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, imos de contado coa nosa axenda de eventos pros vindeiros días e se lles parece comezamos en Vilanova, onde temos concerto de Antonio Barros e Lispardo e tamén de Roi Casal. Junto a ti. Aí están a ver a Roi Casal, que ofrecerá un concerto este domingo no Xardín Umbrío de Vilanova. Un día antes, este mesmo sábado, estarán pola Praza do Castro Antonio Barros e Lispardo co seu tributo a Juan Pardo. Antonio Barros, por certo, xa saben, estivo aquí no Verán Verán a semana pasada falándonos dese proxecto de Xuntos pola Música. Todo isto no marco da 30ª Festa do Mexillón e do Berberecho que se está a celebrar estes días no municipio. Dentro desta programación temos tamén a esta hora a actuación da Orquestra Panorama. Contigo cada mencer. Váyanos ben, váyanos mal, nunca me cansarei de amar. E sabes que eu sempre voltarei junto a ti. Eu teño un aluminio sen fin. Xa coñecemos o cartel da Festa do Carme dos Pincheiros da Pobra. Somos distintas das que comezaron, non nos a perder damos lo legado. Alén das bombas subamos pararnos, ni sexo, nin carne, nin... A festa desenvolverase entre os días 16 e 19 deste mes de agosto. O pasarrúas encabezado polos Xigantes e Cabezudos supera o pistoletazo de saída destas celebracións xunto co pregón que este ano correrá a cargo de Francisco Davila, CEO de Mobalco. Outra das citas máis multitudinarias destas festas son os sanjuerguines coa mocidade como protagonista. Entre as propostas musicais destacan os concertos de Forraje o venres 16. Tamén estarán na Pobra estas que estamos a ver, Fillas de Casandra, que actuarán ali na localidade o día 19. Ademais, moita máis animación con orquestras, DJs, bandas de música e, como non, os Xigantes e Cabezudos. Non me habita tan rei que unha e outra vez quitando a semilla sin saber por qué. Somos las villas de todas las que se plantaron e dixeron barre vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira miña, fai moito tempo que... E as tanxugueiras súmanse á Peregrina de Pontevedra. O seu concerto acaba de ser anunciado, veñen no sitio de Pimpinela que por segunda ocasión tiveron que cancelar a súa actuación nas festas pontevedresas. Tanxugueiras vai actuar o domingo 18. A festa arranca este mesmo sábado, será coa lectura do pregón a cargo da produtora Teresa Fernández Valdés. Este sábado pola noite teremos o Festival Folclórico e o concerto de El Drogas. O luns 12 terá lugar o concerto sorpresa que xa se desvelou, vai ser o grupo Lala Love You. E despois, ao longo de toda a programación, moitísimas outras actuacións como Caamaño e Ameixeiras, Nil Moliner, Mondra ou Xinova, entre outros moitos. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán e imos falar agora dun documental que está dando moito que falar, está centrado no mundo do marisqueo e en concreto no futuro dun sector que evidentemente é clave para a ría de Arousa, chamase Mariscadora, se preguntas a continuación unha xeración sen relevo, o seu autor é Fabio Fraga e unha das súas protagonistas é Victoria Ouviña a Laranja. Que tal? Moi boas. Benvidos os dous ao Verán Verán, grazas por estar hoxe aquí connosco. Imos comezar falando contigo, Fabio, ti que es estudiante de Dereito, de entrada alleo a todo este mundo do sector audiovisual. Como te acabaches convertendo no director dun documental? Bueno, a ver, realmente este traballo é o traballo dun xa casi adulto total que ten moitos hobbies e tamén ten, por sorte ou por desgracia, moitísimo tempo para dedicarlle.
Entón, bueno, todo o mundo que me conoce sabe que son moi fan do tema audiovisual, da fotografía. Entón, bueno, xusto coincidera que eu xa, bueno, pois compraron unha cámara un pouco mellor para facer as miñas cousas. Pois ocorreuseme que igual era o momento de facer, ou intentar polo menos facer algo máis. O meu reto era facer un documental. Entón, bueno, pois empecé a barallar ideas, costoume bastante, pero bueno, ao final non hai nada como abrir os ollos e mirar ao que tes ao redor para atopar unha idea realmente que che guste, que te inspire. En este caso foi, bueno, pois o tema do marisqueo. Tamén contáronme que és un mozo con moitas inquedanzas da temática social, non? De distintas cuestións, que estás preocupado por moitas cuestións. Escolliches finalmente a cuestión do marisqueo, ademais nun momento, bueno, que é crucial, non, para o futuro do sector. Estamos vendo unha perda da produtividade, unha merma, non, do marisco, da cantidad de marisco que temos aquí na Ría de Arousa. Que che fixo pensar, non, que todo isto era un tema que debería ser contado, non, a través dun proxecto como o teu? Bueno, pois eu xa estaba bastante ao corrente de que estaba vendo bastante problemas. Eu xa conocía a Victoria, bueno, pois de algunha entrevista que lle fixeron e tal, como conta que, bueno, pois incluso desde que ela xa abandonou o sector, a situación está cada vez peor. Entonces eu realmente fixenme esa pregunta, o sea, son as mariscadoras de hoxe en día xa non unha xeración sen relevo, como se chama un documental, senón simplemente unha xeración sen futuro. O sea, vai haber marisqueo dentro de 20, 30 anos. Esa era a gran cuestión a que quería responder. Bueno, ademais de Victoria, no documental participa outra mariscadora de outra xeración, tamén de Cambados, a mariscadora coñecida popularmente como Mariscadora 2.0, que xa estivo o ano pasado aquí no verán do 2023 tamén nunha entrevista. Como se che ocorreu iso de unir precisamente dúas xeracións, non? Falando de xeracións en relevo, unir unha xeración, a xeración de mariscadoras da idade de Victoria, coa xeración actual, porque a Mariscadora 2.0 creo que ten un pouco máis de 30 anos, se non lembro mal. Sí, bueno, pois a miña idea era un pouco contar unha especie de historia ao largo do documental e que polo medio do documental se fosen tratando outros aspectos, por exemplo, o furtivismo, tamén falamos un pouco do Prestige. Entón, bueno, pois eso, decidín coller a dúas persoas de diferentes edades. Ela xa é unha persoa xubilada e que veu o marisqueo desde os seus inicios xa, que era un mundo completamente distinto. Claro, que agora, non? Bueno, pois ao largo do documental vaise vendo como son os inicios de unha, como son os inicios de outra, é sobre todo unha historia de contrastes. É moi interesante porque, bueno, ves como realmente o documental podría ser perfectamente unha historia do marisqueo. Claro, unha vez escoitadas estas dúas xeracións, estas dúas realidades, cal crees que é a reflexión coa que vai quedar o espectador cando vexa o documental? Bueno, pois eu, máis que quedar con a reflexión, eu espero que todo o mundo que ha visto o documental polo menos aprendese como eu fixen. Eu era, bueno, pois unha persona que non sabía absolutamente nada do sector, e despois de facer o documental, pois a verdad que podo dicir que conozco bastante. Tamén tuve a sorte de cadrar con Victoria, que, bueno, pois é un libro aberto. Pois eso, simplemente eu co que quedo é que con que todas as persoas que viron o documental polo menos aprenderon cousas. Eu creo que eu estou moi contento por Sempre eso. a reflexionar, non, a que acabas de dicir, non, de son cambadés, vivo aquí de toda a vida, pero hai algo na sociedade que fai que haxa certos temas cos que desconectamos as novas xeracións, non? Xa, pois, a tradición de marisqueo, o mundo do mar, na xente que viva en concellos máis vinculados co agro, pois unha desconexión total con todo iso. Algo pasa, non, nas novas xeracións que escapamos do que é a nosa historia e a nosa realidade, non? Sí, de feito eu digo no documental que moitas veces nin sequera reparamos nelas, son como se fose unha parte natural da paisaxe, estás por aí e son como, pois eso, son como un elemento natural que está aí e que nin sequera reflexionas que pode haber detrás de todo iso. Ponemos contigo, Victoria, contame antes de nada, pois como foi ese momento no que Fabio contacta contigo e che comenta, pois mira, quero facer un documental, quero falar sobre o sector marisqueiro aquí na Ría de Arousa, con mariscadoras de Cambados. A túa resposta, non sei, tivete lo que pensar, foi un sí rotundo dentro do primeiro minuto, contame. Non sei nada, verdad, Fabio? No. Ao momento, teño ti cando queres, onde queres? Vamos a gravar onde ti queres. Vouche preguntar unhas cousiñas sobre pues vamos alá. Sentámonos ali a veriña da torre, verdad, ali no paseo marítimo, e ali este tío ten unha maneira de pescar no interior de cada un, empezou a fazer unhas preguntas tan humanas, tan sencillas, e dunha maneira que ti vas abrindo, vas soltando todo isto que che están quedando aquí nos miolos, e soltalo como se estuvera falando co teu fillo máis vello, o sea,
sin querer. Ao final, cando ves o resultado, eu, pero falei todo isto, discunto en todo isto, fun capaz de sacar todo isto do meu interior, porque gracias a este bo pescador de emocións que teño aquí ao meu lado. Que estudia para Dereito, pero tamén daba para un bo reportero, un bo xornalista, non? Pa outro lado que non sou Dereito, me dá moi ben. Mira, ti, nas túas respostas, non, de todas esas preguntas que che ia lanzando Fabio, pois contanos un poquinho que querías contar, que cal é a historia do marisqueo da túa xeración, da realidade que ti viviches, que querías contar no documental? Eu contestaba as preguntas del, pero eu quería que se entendese que cando nós empezamos a traballar, a miña generación empezou a traballar na playa, empezamos a traballar por necesidade. Éramos rapazas con 9 e 10 anos, íbamos a traballar porque non nos quedaba outra cousa. Era escapando das autoridades, furtivos, vendendo grande, vendendo pequeno, vendendo de día, de noite, festivos. Pero desde que nos organizamos, é un mundo totalmente aparte. Entonces, luchamos por ese mundo de que sea de organización, que a mulleres gobernamos a playa, que se entenda que desde que as mulleres empezamos a gobernar as playas en todos os pueblos da Ría de Arousa, son máis productivas. Dan moitos máis puestos de traballo. O marisco véndese con máis calidad, véndese un tamaño perfecto. E ganan as depuradoras, ganan os compradores, ganan os restaurantes e ganamos nós, que se conoce o noso marisco, que se conoce o noso traballo. E iso que chuquito un rapaz que sabe que o mar está aí na punta da torre porque o ve baixar e subir todos os días, é moi fácil que cho quiten, porque empezas a tirar dunha maneira que dis ti, pois a esta rapaza hai que enseñarle un pouquiño, empezamos a falar de todo un pouco. Pero eu o que intento deixar claro é que o marisqueo, se se sigue facendo como se fixo hasta ahora, ten futuro. O que pasa é que necesitamos de que as persoas importantes se den conta de que non somos unhas pedras que nacemos aí, senón que somos unhas mulleres con sentimentos e homes tamén, agora afortunadamente, que intentamos que o noso traballo sea rentable e que favorezca a moita xente, non solamente a nós, para ter un puesto de traballo. É importante o presente, porque do presente chega despois o futuro, non? Para que siga existindo pois a realidade que coñecemos, ten que labrarse agora un bo presente para crear as boas condicións, tanto para o marisco como para os traballadores e traballadoras do mar, para que continúe, non? No claro, futuro. Pero para que aprendan dos nosos errores, nos aprendemos dos errores de nosas nais. Pero a cousa que máis nos recordaban era non deixemos nunca que veña alguén a apoderarse da nosa playa. Temos que luchar para que sea libre para todo o mundo, para que todo o mundo poida vir, como decían nosas nais, que poida darlle aos fillos 4 librichos para comer. Porque elas só pensaban no pan de cada día. Pensaban no momento, porque non había organización, había que escapar de Guardia Civil, dos mariñeiros, os compradores aproveitaban, é o seu traballo, o seu negocio, tiñan que vivir dele, eu tiño moi claro. Pero agora, desde que nos organizamos, os que están detrás, aprendede dos nosos errores. Se nós o fixemos mal e ti vías que o estamos facendo mal, pois ti fai no contrario para que mellore. En algunhas cousas non se fixeron. E máis, os encoros, os políticos non acaban de caer da burra, darse de conta de que eso é moi importante para nós. Claro, pero o certo é que cada vez hai menos mariscadoras, cada vez escoitámoslo moitas veces, non? Nos informativos, por exemplo, aquí tamén en Canal Rías Baixas, que escoitamos dende os diferentes grupos de mariscadoras, que cada vez hai menos persoas traballando porque non é rentable, e casos como exemplo da outra protagonista do documental, da mariscadora 2.0, que son cada vez máis excepcionais, non? Entón, claro, volvendo un pouco o título do documental, se é unha profesión con relevo, ti que crees? Tal como vai a cousa, e se isto non cambia, ti como ves todo isto dentro de, non sei, 15 ou 20 anos? Son moitos sectores ou moitos temas que incurren no mundo do marisqueo. Mira, en primer lugar, este ano choveu, desde mediados de outubro hasta finales de maio, máis de 2.000 litros por metro cuadrado na zona da Ría de Arousa. 2.000 litros por metro cuadrado son moitas gotas de agua. E cae en unha playa que está, por exemplo, pola mitad da agua. Media seca, como decimos nós, o mar está na mitad da seca. E chove ese mundiño de Dios, día tras día, día tras día. E abren os encoros, cando lle sale das propias narices, sin ter en conta o sector, sin preguntar, señoras, se abrimos ahora os encoros, vaños a facer daño? Eles non lle preocupa. Eles miran o seu traballo, que por un lado tamén o comprendo, pero por outro lado, xa hai tantos inventos e tantos adelantos para saber se vai a chover mañán e máis pasado, unha cantidade determinada, chicos, abride hoxe, que
que está a marea baixa, abaixo de todo, ou que está a marea chea para que se mezcle esa agua salada con esa dulce non faga tanto daño. Pero se o mar está a altura da torre, unha lámina de agua de 10 centímetros, e alargas millóns e millóns e millóns de litros de agua, a ameixa é como se meteras nunha piscina de agua dulce. Claro. A ameixa morre. E en Cambados, as outras playas non sei, pero polo que oigo, morreu en Cambados máis do 90% da ameixa fina, que se vendía a 40, 50, 60 euros o kilo. É unha ameixa moi delicada, ten un crecemento moi lento, e morreu case toda, morreu a babosa, morreu o guiricho adulto, e morreu mitad da navalla. Claro, este ano foi un ano especialmente nefasto, non para o sector. Pero nós en Cambados temos a suerte de que tiñamos, eu non me sigo contando no medio, como se tuviera, temos moita ameixa japónica. Entonces ahora están vendendo a un precio moi bo. E trae unha muller 4, 5, 6 kilos estes días, en función do precio que teñan traen 6 kilos, e traen de menos precio traen 4. E van ganando 70, 80, 100 euros en 3 horas de traballo. Moitos obreros para ganar 100 euros teñen que botar 8 horas. Pero nas playas dos alrededores, perdona, nas playas de Vilanova, na Illa, no Grove, todo por aí, para apañar 2 kilos, se las ven e se las desean. Esas mulleres non é rentable a playa. Pois as autoridades que teñen que comprender esa falta de marisco, non é dicir, douche un soldiño de 500 euros 2 meses para que pague los seguros. Sí, esa indemnización Invirten famosa, en semilla, axudan a limpiar as playas, dañe ánimos a esa xente para que non diga, eu marcho para outro sitio. Porque se ti con 500 euros non eres capaz de manter a familia, hai que buscar a vida por onde sea. Na vendimia, limpiando casas ou no que poidas. Pero se esas mulleres se anima a limpiar esa playa con os vos tratores, sacar as algas, mira, aí vos van, non sei, 2 millóns de unidades de ameixas para que eso vaya tirando, a xente anímase. En Cambados, onde hoxe sembraron non sei cantos millóns de unidades. Van ponendo cada un os seus cuartiños e vaise facendo rentable. En Cambados, de momento, non temos, a ver, non é mesmo ganar 250 euros que ganar 100. Home, claro. Pero con 100 euriños en 4 horas de traballo, quero ver contento. Mira, falabas antes, por exemplo, do tema da auga doce, pero é que hai máis factores, non? Que nos fan estar nun contexto de preocupación, por exemplo, o incremento da temperatura da auga do mar, ou, por exemplo, teño entendido tamén o cambio das direccións dos ventos que fai que esa temperatura dentro da ría aumente, porque antes viñan os ventos, creo recordar que eran do nordés, ou non sei se... Do nordés son agora. Do nordés son os que veñen de fora do mar. Os que veñen do sur son os que fan daño. Os do sur son os que fan daño, pero claro, antes entraban eses ventos, non, que entraban para dentro da ría e facía que a temperatura se mantivese, por eso agora está subindo esa temperatura e todo isto, claro, achácase ao cambio climático, que supoño que tamén é unha preocupación para mariscadoras tanto en activo como en méritas, como pode ser o teu caso, non? Eu cando me levanto pola mañán e vexo que hai vento norte, que está bom. Mira, pola miña experiencia que eu teño, do mundo do mar de meu pai e do meu home, os ventos do norte empezaban en febreiro. A ría, imagínate que esta man, aquí ten 1,5 metros de agua e aquí termina, pois, non sei, con 80, 90 ou 200, non sei quantos ten alá en Sálvora. E aí moitos sedimentos, hai moitos lodos, hai moitas clases de terreno. Se veñen os ventos do norte, veñen as aguas frescas da riba, e entran, tropezan en Sálvora, tropezan no Grove, entran para dentro da ría. E van lavando todo isto desde abaixo, van nos subindo, van florecendo os, non sei que os nombres teñen, a comida, como digo eu, que acaban máis pronto, os mariscos, e todo isto empeza a vir, e isto favorece. E as augas non pasan de 13, 14 grados. Pero se veñen os ventos do sur, veñen as aguas do Golfo, veñen con menos nutrientes, e veñen quentes, e non revolven porque teñen o parapeto do Grove, teñen o parapeto da isla, entonces revolven un pouquiño lá contra a parte do Boiro e tal, pero non alimentan a ría, porque ti mira, que ahora os mexillóns este ano estaban flacos como a cans, como a Fabio, por exemplo, que está flaco, e agora están engordando como eu. Por qué? Porque desde que viñeron os ventos do norte en maio, empezaron a vir os ventos do norte en maio, o mexillón cambiou un 90%. E as ameixas tamén, porque ti telas metidas no mar, con uns nutrientes moi baixiños, e as aguas quentes están, subo, non subo, aguanto mi vida, simplemente sobrevivo. Pero se veñen os nutrientes do norte, as aguiñas frescas, danme vida, danme vitalidade, xa se move, xa engorda, xa bota os ovos, e xa di, esta é a miña vida. Claro. Explicado dunha maneira moi simples, como eu explico aos rapaces cando veñen cos grupos de Guimatur. Claro, pero iba a preguntar... Para saber como se move todo eso. Claro, esta explicación sinxeliña de todo que nos acabas de facer aí, collendo o teu brazo como referencia da ría de Arousa, o que lle preguntaba antes a Fabio, non? A rapazada, mozos como a él, incluso como a min, que non temos nin idea, e toda esta explicación que fixeches nun minuto, e que nos non temos nin idea. Ti, cando te atopas con xente, non? Que descoñece totalmente, xente que vive na ría de Arousa, pero que vive de costas a ría de Arousa,
Que reflexión quitas destas novas xeracións? Se teñen outro traballo que non viven do mar, a ver, cada un preocupa do seu sector. Pero non deixa de ser un pouco sabidoría popular tamén da contorna na que estamos, xa, non? pero si antes se preocupan na escuela, si na escuela lle enseñaran máis de 4 cousas tamén, non solamente non sei, matemáticas ou non sei, o que leva agora, que tamén imagino que serán boas, para moita falta, pero eu creo que tiñan que baixalos máis ao mar. De feito, nós con Guimbatur, todos os anos temos 10 ou 12 colegios que baixan cos nenos. Enseñamen, lle dixo, a falta que fan os cangrexos, os caracolillos, as ameixas, os temporales, o vento. O mar, a agua do mar agora está como a sopa no inverno. Está a 16, 17 grados. Está quente. Miña nai daba o caldo máis frío no inverno, daquela, para que non tivera xeira. E agora vas meteste ali e doen os pés co calor. Eso é malo para as ameixas. Necesitan esa temperatura ideal que, por culpa de todos, o cambio climático non é solamente de políticos nin de mariñeiros, é algo que está aí, sea por feito, sea por... Aféctanos a todos. Pero se todos arrimamos o hombro, ese cambio climático se ha de terminar de reventalo todo en 20 anos, pode pasarse a 40 ou a 60. É un pouquiño máis de vida que nos vai dando a todos un pouquiño máis. Pero se os sabemos explicar que non somos só extractoras do mar para ganar diñeiro, senón que temos que sembralo, recoller as algas, limpialo, vigilalo, a xente toma un pouco máis de conciencia, porque hoxe fun con 9 ou 10 familias a mariscar, a enseñarles a mariscar, e o único que sabían gritaba, mira quantas algas hai aquí, e isto é quando les achaste, e isto explicas, ño, mira que vosotros sembráis la semilla, mira, eu xe metinos xunto a Conta Torre, a coller toda a meixa que había, desde que as que eran como os granos de arroz e as grandes, e puxen todos os rapaciños a filo con aqueles caldeiriños a sembrar, no medio do rejo, aquelas ameixas, e díxoño como cantan as ameixas cando chegan ao mar, que cando as tiras na agua fan ese chup, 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 chup. E dije, mira, escucha como cantan, os meniños poñen a orella como dicen, esta muller bajea, que me está contando. Pero para eles era unha novedad. Home, claro. E depois digo yo que ao final, cando terminamos, que me están axudando ao futuro das mulleres das mariscadoras, os pais aplaudían, porque dicindo, estánlle dando aos rapaces unha lección de como se debe fomentar o turismo co marisqueo. Sí, claro, porque moitas veces o turismo e o marisqueo parece que non son compatibles porque... Non son compatibles porque van ali, pero hai que demostrarlle que da playa podemos disfrutar todos. Cos cans, cos fillos, cos mulleres, cos amigos, cos abuelos. Pero que hai nas áreas, eso pertenecen ás mulleres e os homes, que agora tamén hai homes, que o coidan, que o miman, que o sembran e que o coidan, que o vigilan. Mira, vamos cambiar de tema, porque antes comentabas, non, que toda a vida pois aí no mar e que empezaches moi nova, e eu quería preguntarte un poquinho pola túa historia, porque creo que comezaches moi de nena, non? Daquela era normal, 9, 10 anos empezábamos todas a traballar. Un día dixo miña nai, non sei que pasaba dos 9 anos, non sei canto pasaba. E dixo mi filliña, hai que deixar a escoliña, hai que ir a ganar para comer. Claro. Entonces, yo nai de chiquitas que facer isto, ti falo. Non te preocupes de saber si está ben ou está mal. Pero miña nai, a pesar de ser, non sabía ler nin escribir, era moi lista. E cando viña moi cansada ou moi chea de frío, premiábame como pastilla de chocolate. E unha pastilla de chocolate naquel tempo, na miña época, sabías que estaba na tienda, pero víase e había que deixarlo quedar. Mirábase, pero non se coller. tocaba. Pero se miña nai me dicía, miña nai tiña o seu propio microondas particular. Encendía o lume que tiñamos daquela de leña, que non había farrapos de gaitas, e puñía un cazo a tapa patas arriba. E encima da tapa do cazo puñía o pan de millo que tiñamos no forno ao lado. E mentre iba a comprar o chocolate, metío naquele pan de millo e dicían aos meus netos que inventín a nocilla. Dicían, abuela, non me contes hasta aquí. Daquela para min era un lujo. Claro, sí, hombre, claro. E dicíame, non lle dixes a teus irmáns, que eles como non traballan non lle podo dar chocolate. Claro, se a min dame un anxo para ir a traballar que non gustes. E como era naqueles anos, non? Pois unha nena, porque a fin de contas eras unha nena. Como era aquilo de meterse no mar no inverno co frío e todo? Como era aquilo? Era complicadillo, pero miña nai sempre me levaba pola man. E onde ela paraba, dicíame, te non tomabas daqui, te revolvo aquí. Revolve na ariña que xa te salen as ameixas. Eu revolvía a miña maneira, daquela eran sachos que non eran tastillos como hoxe, pero eu revolvía e mamá, tu unha, botou no cacharriño, filliña, e colleme de janchete, dábame cariño, animábame para que fora así. Moitas veces moito frío. Claro. Despois, cando éramos mozas, te corríamos antes dos mariñeiros, da mili, aí xa cambiaba o conto. Tiño que sansiña, era outra cousa. Cando había que correr antes da Guardia Civil, aí a cousa era máis seria. Pero afortunadamente, desde que nos dieron o poder, eu digo que é un poder, é un privilegio de gobernar as playas, eso todo olvidouse. Solo nos preocupamos de sembrar, recoller, vender,
non vender en exceso e non vender ningunha que non teña a talla. Claro. Porque se miña nai me matara de pequena daqueles anos, agora non estaría aquí. Pois, por Aí tanto, hai que deixalo pequena atrás e vendelo grande. Somos a playa de todo Galicia que vende tamaño máis grande. Mira, e agora xa xubilada, gozando da túa xubilación, que é un momento maravilloso do que desfrutar na vida, non? Agora que xa está toda a vida resolta, como a quen di. Como recordas toda a túa traxectoria? Porque, claro, hai moitos momentos duros, momentos difíciles, pero, claro, ahora visto dende esta perspectiva, con que te quedarías de todo o teu traballo no mar? Eu sempre lle agradezco a miña nai que me metera no mundo do mar. Porque eu sin o mar non son capaz de vivir. Eu ainda hoxe coas rutas de Guimatura eu son feliz. Vayan as miñas compañeras, Victoria, hai unha ruta, elas teñen traballo, facémola nós? Pois facémola nós, eu vou aí, meto os pés na agua, eu son feliz. Eu recordo esa vida con unha vida de como se diría, de privilegio. Porque eu collía os cartos todos os días na man, que as miñas compañeiras, outras que traballaban, por exemplo, na fábrica, non cobraban tan a menudo. Nós cobrábamos todos os días. E miña nai daba daquela unha peseta para jardar. Jarda esta pesetiña. Yo pensei que falta sempre esta pesetiña que che din outro día. Pero bueno, vivo con ilusión que me axudou a poder manter os meus fillos como meu home no mundo do mar. Non tuve que emigrar para poder facelo. Que meu pai si tuvo que emigrar. Sí, claro. E como el moitos. Tantos e tantos, sí. Como el moitos. E non tuve que emigrar para poder facelo. Gracias a que nos unimos a mulleres e puxemos os arridos nas nosas mans. Pero recordo eses tempos como de libertad, de alegría, de frío, pero comía chocolate. Eso xa sacaba todas as repos de riba. Bueno, pois Victoria xa ven, é unha apaixoada do mundo do mar da ría de Arousa e ademais este ano, atención, foi a pregoeira na festa do Albariño de Cambados, ademais con club de fans e todo, porque había ata unha pancarta que poñía aí a Laranja, que como se vos coñece na vosa familia, unha pancarta e todo, pois apoiando aí a veciñanza de Cambados a Victoria, pois ali ni máis ni menos que dende o balcón do Concello de Cambados, pois dirixíndose a toda a veciñanza. Se lles parece, imos ver agora un resumo dos seus mellores momentos. Podemos beber o viño con mixilóns, con xamón, con chourizos, co que teñamos á man, hasta cos políticos. Para que nós poidamos beber o viño, outros teñen que coidalo moito. Hai que darlle pa botritis, pa araña, pa mildeu. Sabe Dios o que lle botan para que sepa tamén. Pero hai que ter moito cuidado, porque iso de que lle dan a viña baixa todo para as fontes, e por ríos, e dos ríos vai para o mar. Non hai mixilla nas pedras, e o mixilón non agarra na corda. Nos lombos do Ulla non hai semente, e na Arnela non medran as ameixas, e a culpa de que é? Da merda que chegou á ría e algúns onde nos queren mandar máis polo río Ulla abaixo. Altri non! Altri non! Fai moitos anos o Albariño era só unha festa pequena, a festa do viño do Salnés. Debaixo dunha parra ou na calzada, nos sillóns das oficinas do Paso Torrado. Pero esta festa mellorou, e os que gobernan o cotarro quedouselles o paso pequeno, así que deixaron Torrado e cambiaron para Pontevedra, porque allí el pazo es mejor, la fiesta es más importante, ellos para la calzada y nosotros para la capital. Que o collo que queira. Nunca dieron sulfato, nin colleron un lejón, pero gobernano todo por el bien del viticultor. ¡Viva o viño! ¡A calzada! Bueno, pois vaya pregón que deu aí Victoria a Laranja pola festa do Albariño de Cambados. Vaya momentazo que nos deixaches. Non sei como viviches ti todo iso de poñerte ali, ni máis ni menos, no balcón da casa do Concello de Cambados e dirixirte ali a todos os veciños e veciñas. Mira, agora vexo como un privilegio. Naquel momento tiña unha cojones, se a palabra, temblaba máis perto, hasta perdín a línea da frase que estaba lendo, volvín atrás, despois do repetina, pero igual, eu salindo puro. Pero hoxe vexo desde outra perspectiva, pasei ben. Para mí foi un lujo, sigo dicindo que fixen ben en cuando me gustara algunhas palabras que dixen, pero non me puxeron censura ninguna, non insultei a nadie, non insultei a nadie, non lle chamei a atención a nadie directamente, dixen cousas que vexo justificadas que nos perjudican ao mar, diño un pouco de estopa a quen consideraba que lle debía de dar, alguén me dixo, moi ben Victoria,
con respeto e con educación, algún niño gustou, sinto moito por ti, Bueno, Michico, pero pero ti miras o mundo do meu albariño, e eu son bebedora de albariño, e o meu home tamén, vamos a todos por ancho, a todos os restaurantes a picar o viño por onde se poida, é o que bebemos, pero vexo que me está perjudicando, ou que me pode perjudicar no futuro, entón te digo, mira, vamos a tratar de darlle aquí un pouquiño porque se den conta de que non é todo para o mar. O mar non pode aguantar de todo. Aí acabamos de escoitar esas reflexións que facía Victoria dende ese pregón. O caso é que, bueno, acertaron escollendo unha veciña de Cambados que moitas veces noutros concellos pois traen a grandes celebridades ou famosos, que tamén está moi ben, ollo, pero cando un é da vila e se dirixe aos veciños da súa vila, pois parece que hai máis sentimento, non? Entre uns e outros, e ademais, como foi no teu caso, dicindo que ti querías e o que ti considerabas que había que dicir. A mí nadie me puxo censura para nada, dixerme, bueno, a censura do tempo. O do tempo, claro. Que eu tiña 4 folios como a 4 mundos e dime, no, Victoria, 3 minutos. Entonces, pues, nos recortando o que eu consideraba. Pero sabía que tiña que falar da muller, do mar e do albariño, e falei do albariño. E urra por esas mulleres que plantaron as cepas, polas que se marxoan todos os días, polas que dan sulfato, polas que sacrifican a súa vida dos seus fillos por ir para a terra. Pero tamén pensado un pouquinho nos demais, que os demais tamén temos dereito a vivir. E logo de ser pregoeira, outro dos grandes momentos tamén, bueno, pois para rematar as festas do Albariño, outro día aí no xantar, claro, cando te chaman dende o escenario, ten que recoller Victoria Ubiña a folla de ouro, nin máis nin menos que unha das máximas distincións que se poden dar en Cambados. Iso para ti que supón? Eso foi, como se di a palabra, eso foi o clima total. Porque ti sabes o que é, ou bueno, ti imaginádelo, porque cambiou máis cousas importantes así, pero que estar no teu pueblo e que che dean a folla de ouro que lle dan as máximas autoridades que endueñen así, por axudar a facer unha agrupación de mariscadoras, axudar, que non a fixen eu sola, que éramos 6 mulleres as que luchamos e moitas que nos apoyaban, que estaban detrás, e facer Guimatur, axudar a fundar Guimatur, levar os turistas á praia todos os días, e que eu sempre lle dixen ás miñas compañeiras, esta folla é vosa tamén, porque non fixen eu sola, fixémolas todas nós. O que pasa é que non poden poñer aí a 80 ou 180 mulleres, poñen a Victoria, bueno, porque ten máis espalda e aguanta máis. Pero foi un honor total. E cando me viña coa folla na man, acercaba a rei, e dixen, hostia, perdón, vos contando, pero que privilegio, que honor que dunha muller do mar que lle den este cousa así. Porque se traen un artista, un periodista importante ou alguén que sea de fora, ten outra ventaja. Teñenlle que pagar a hospedaje, teñenlle que pagar o viaxe. E a mí non me invitaron a comer. Bueno, que non estivo mal, polo que me contaron, non? Estuvo moi ben, gustoume moito. Non tuve que lavar a lousa, que é o principal, nin tuve que poñer a mesa, para mí eu xa son feliz. Oye, Fabio, volvo contigo porque, ademais deste primeiro documental, que tamén podemos ver, por certo, na túa canle de YouTube, ademais dura en torno a media hora, o sea, que se pode desfrutar aí pois das reflexións de Victoria e de María e tamén de Fabio nesa peza. Polo que sei, estás aí con 2 guións xa medio en marcha, non? Contas un poquinho pois en que estás a traballar, creo que tamén son cuestións sociais, desas que dicíamos ao comezo da entrevista, que che preocupan, non? Que son inquedanzas que tes ti, non? Sí, bueno, eu despois de acabar este documental, pues bueno, empecé a pensar bueno, e agora que? Porque, bueno, a miña intención é seguir traballando, facendo cousas, ainda que, bueno, non é o meu traballo, pero, bueno, sí que me gusta usar o meu tempo para facer este tipo de cousas. Entón, bueno, pues sí que me estou enfocando un pouco no tema da Galicia despoblada, decir, aldeas nas que xa non vive nadie. Por exemplo, outro día estaba no Courel, bueno, pues, o folgoso do Courel son 900 habitantes repartidos en 50 aldeas, e hai aldeas nas que xa só vive unha persona. Entón, bueno, pues eu estuve por ali dando unha volta, porque, bueno, tiña ali un evento, estuve ali falando ca xente que vive ali, e a verdade que creo que vou orientar por aí, porque realmente hai historias que non se contan e que nuns anos xa non se van poder contar, porque xa non vai vivir ninguén aí. Entón, bueno, creo que chego nun momento xusto, bueno, pues máis ou menos por aí podo decir que vou intentar
que sexa o seguinte por aí. Pois o seguinte vai sobre o despoboamento no rural, e ademais unha cuestión que Galicia pois ten moito que contar e moitísimos puntos. Aquí na nosa contorna pois non tanto, non, pero pois en Ourense, na provincia de Ourense, na provincia de Lugo, como é o caso que ti nos contabas, pois sí que hai moitas historias e moitos lugares e historias deses lugares que están a punto de desaparecer. Moitísimos xa desapareceron de feito, non, porque a última persoa que quedaba nesa aldea xa non está, e entón pois con ela, con esa última persoa morre a historia desa aldea ou dese pequeno recuncho, non? Entón, pois, un poquinho é o teu obxectivo con este seguinte proxecto. E do tema relacionado pois coa ría da Arousa, non ten que ser coa cuestión do mar, pero da zona da ría da Arousa, da túa vila de Cambados, tes aí algún outro temiña que che gustaría tamén explorar? Sí, tamén, xusto cando eu gravei o documental foi unhas semanas antes de que se anunciase o proxecto de Altri, de feito deu moita rabia que xusto se lo presentásemos e despois anunciasen eso co que supón para a ría, entón, pois tamén lle estou dando así unhas voltas, creo que si me poño, pois podemos sacar algo aí que é moi interesante, a verdad, porque é un tema, a verdad, que vai dar moito do que falar. Pois xa ven aquí xeracións en Cambados máis que preparadísimas e máis que implicadísimas na súa contorna, o caso de Vitoria, tamén o caso de Fabio, diferenza de idade, pero os dous con moitísimas inquedanzas. Foi un placer tervos hoxe aquí connosco, de contado lle botamos un grol aquí a outro cambadés como é Martín Codas, pero imos ir despedindo o programa, ímolo facer con SES, a artista está en plena xira, ademais unha xira moi intensa neste verán. O seu seguinte concerto vai ser en Caldas de Reis o día 14 á noite, ademais dende un escenario acuático que van instalar ali no Concello de Caldas, ali no río, con motivo das festas de San Roque, así que quedamos emprazados a ese concerto de SES en Caldas. E agora sí, Victoria, Fabio, pásalle por ali unha copiña a Fabio, esta para ti. Gracias. Pois ti dirás, porque en cuestión de pregóns e agradecementos, aquí a experta eres ti. Eu brindo pola vida. É pola xuventud. Pois aí está, moitísimas grazas por vir ao programa. Salud. Non quero raposos, nin ratas corporativas, que non me queira de morta, que non me quixo de viva. Para cando eu morra, non pido máis que partir, plena de amor, a boca chea de rir. Quero que me queiras e amarte sen miramentos, nada máis os dous espidos, sen firmas nin sacramentos. Non quero baixarche o sol, nin tampouco a lúa, non quero baixarche o sol, nin tampouco a lúa, non quero que sexas meu, nin eu vou ser nunca túa, pero quero amarte sempre e dedicarte en cada rúa. Porque nesta vida o papel non vale nada, teña cor que teña, merca froita envelenada. Todo que se compra non marcha contigo a terra, só máis pobre dos pobres, o son da prata se aferra. Porque amar non é nin vergoña nin rubor, porque nesta vida pouco máis hai que o amor. O amigo sincero tere que che teñan lei, e querer só de verdade, que é o único que eu sei. Non quero baixarche o sol, nin tampouco a lúa, non quero baixarche o sol, nin tampouco a lúa, non quero que sexas meu, nin eu vou ser nunca túa, pero quero amarte sempre e bicarte en cada rúa. É que amar non é nin vergoña nin rubor, é que nesta vida pouco máis hai que o amor. É que o que me quede quero bailar e sorrir e levarte a ti comigo sempre que ti queiras ti. Non quero baixarche o sol, nin a lúa, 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 non quero
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.